Austrasia é unha cidade inhabitable. É ese territorio onde nos expulsan os nosos cando por algún ruxe-ruxe deciden que xa non lucimos tan bonitinhos como antes. É claro o castigo de non facer parte do grupo, un castigo moi habitual en política, e que Inés Armand experimentou polo menos de dúas maneiras, por un lado como militante e por outra parte como muller pouco axustada ás convencións sociais, nese sentido privado e amatorio. Recorrer ao BDSM era en principio un pisco de ollos ao suceso literario, ao suceso editorial, sobre todo do tema Vía Sombras de Grey. Mas a medida que aprofundaba na documentación, comecei a observar interesantes conexións entre o sexo duro e a política dura. As persoas que manteñen relacións BDSM, relacións con perfil de dominio, introducen unha palabra límite, basta pronunciala para parar o xogo. Iso implica unha confianza entre elas que é bastante radical, non habitual en todos os relacionamentos eróticos. Da mesma maneira, penso que a política na clandestinidade implica fiarse de persoas que non se coñecen, implica xogar unha forte partida de xadrez, mesmo con episodios de violencia. Iso lle dá un toque, unha conexión ao tema da dor. Por outra parte, para entender Inés Armand, hai que afondar nesa perfil militante. É alguén con toda a vontade de entrega, mas tamén con un certo perfil de sacrificio e de tenenciador. Austrasia ten como protagonista Inés Armand, unha bolchevique que participou na Revolución Rusa e adetivo cargos posteriormente no goberno, mas que foi completamente apagada pola historiografía oficial por ter sido amante de Lenin. Porén, eu precisaba sair fora das estreitas marxes literarias do romance histórico, ese xendo, e optei por introducir un relato alternativo onde unha escritora está a narrar en primeira persoa as dificultades de abordar esa trama. Acho que, en xeral, todo o que escrevemos as mulleres tende a ser interpretado de maneira autobiográfica, e iso é negativo, porque temos temor a revelarnos. Por pura rebeldía, eu decidí introducir nese relato alternativo unha versión pois moi abrupta, tanto no erótico como no político, mas non en material autobiográfico e un puro recurso literario. En todo caso, sí que me parece interesante a internacionalización dos temas. En principio, a arte debe ter raíces, mas tamén ten que descolar do seu contexto inmediato. Sí.